asunto. Hoy estamos nos Xacinto Méndez Núñez, con los compañeros María, Aarón y Maiseu, e íbamos a grabar un poema junto a Jorge de Curros. La lía lisana fumega na estrella, detrás dos petoutos vai ponte su sol. Retorno aos proseidos, con oites ovellas, buscando nas vellas o peste de mol. Un bello, arrimado nun pau sanguíneo, o mucho atravesa de cara ao piñar. Vai canto, unha pedra tapou unha camiña, en elas entonces para el polvo tomar. Ai, bicho, que triste eu estou, e o sapo que oía refluxo, do cruz. As ánimas tocan, tan inerte como esta queimouse na casa. Morreu unha muller, ardeu unha xugada na corte e a besta. Na terra a semente botouse a perder. Vendín pros trabucos do acelo e horas, e vou polo mundo de entón a pedir. Mas cando non topo pensadas as forzas, os cans saínme e elas e fanme xuxir. Canta, sapo, canta, quiere un sopo dous, e o sapo toroso cantaba, croxo. Soliños estamos, entramos na terra, mes nela un buraco ti alcontras e un non. A ti non te morden os ventos da serra, e a mí nas entranas e os osos merrón. Ti nando nos montes esperas, décote cantando teu termeno ver. Eu nando entre os homes, dormendo entre as feras, e morte no acho si quero morrer. Xa toca, recemos, que dicen que hai Dios. El reza, e o sapo cantaba, croxo. A noite aterraba e o rayo da lúa nas lívidas cumes comeza a brilar. Furisco que te oye nos árboles lúa e escoitas o leso o lobo a ubear. Prove do vello con sanos cangado, ergueuse da pedra e o par recalou. Viro para os teos o puño pechado e cara os cruzales romano marchou. Con tollo seguindo, o na escura tensión, o sapo quedouse cantando cro-cro. Ata aquí o vídeo, esperamos que vos gustase un montón. O poema que acabades de escoltar chamase Nocturno é de Manuel Curros Enríquez. Aquí está a súa estatua nos Jardíns de Méndez Núñez. E nada, esperamos que sigades participando no reto dos 21 días en galego.